Dá gusto velos aquí presencialmente. Presentan premios. A cofinanciamento dos concellos. Hai liñas que os concellos teñen que cofinanciar máis e outras menos. E os concellos teñen que cofinanciar máis se son máis grandes e menos se son máis pequenos, pois supón que ten menos capacidade económica. Esas son. Entón, cal é a liña prioritaria? Pois, en principio, con menos cofinanciamento eleva da recuperación de espacios públicos. Despois, o seguinte é a rehabilitación de edificios é a que máis cofinanciamento leva, o sea que, digamos, en principio a idea é que sea menos prioritaria, pero tamén se acepta, é válida, non que non se acepta son outras cousas, non se acepta pois bacheados ou iluminacións públicas, o que sea, só aceptas este tipo de actuacións, pois leva un pouquiño máis de cofinanciamento, o máis alto creo que é o 35%, máis baixo 5%, non son grandes porcentaxes de cofinanciamento para os concellos. Estas son as tres líneas, as bases, se nos quixéramos estirar a explicalas, non sei se vale a pena ou non explicar máis das bases ou non, en todo caso, se queda algunha dúbida, preguntas. En todo caso, creo que o que é o Reacpon Concellos, con todas as bases, onde aparecen incluso as puntuacións, porque vai a ser todo moi obxectivo, vai a ser todo con criterios claros, eu creo que a presentamos para a próxima semana, porque senón lles damos tanta información que vamos a tolear, non? Entón, para que coñezan vostedes con claridade cal é o Reacpon Concellos, cales son as bases, que é o que medimos, que puntuacións vai a ter cada unha de eses criterios, o presentamos para a próxima semana. Eu, como conclusión, quero dicir que estamos como parte benegado do goberno, creo que o goberno en conxunto, francamente contentos, porque sacar adiante un programa deste tipo, xa que as bases que van ir a pleno se explicarán con todas as... Supuxo un traballo, é unha coordinación, é digamos, unha confianza no que fai cada quen, e demais elevadísimo, porque hai que ter memoria do que vas a facer para incorporalos, isto non vai poño aí cartos e ver que pasa, senón hai que ter memorias, hai que ter anteproxectos, hai que ter proxectos, hai que ter definido, hai que saber o que se está a facer. Hai un traballo por atrás enorme que só, con un goberno con impulso, que ten claro as prioridades que ten, que sabe onde quere ir, que goberna, de verdad, pois se pode facer. Cando plantexamos xa ante os orzamentos, e ademais eu tiña dúbidas de que chegáramos a este momento con tan avanzado e cos deberes tan perfilados e tan feitos. O demais creo que xa está dito, e, pois, agardemos que canto antes, pois, é unha última matización que me gustaría dicir, é que, con respecto dos concellos, na primeira reunión que tuvemos cos concellos despois da toma de posesión, creo que así colectiva e masiva foi a única, díxose a todos que foran elaborando proxectos, que tuveran proxectos xa maduros, que os foran tendo, e despois, cando hubo a reunión por fondos europeos, volveuse a repetir, e despois, cando se fala con todos, volvese a repetir. Entón, o que queremos é que estes proxectos, os da Diputación, algún vai ser máis enrollado, pero intentémolo, estén a maioría contratados este ano. O sea, que o impacto na economía sexa xa. A parte de que iso é algo que vai quedar para funcionar, para mellorar, o que sea, que teña ese impacto. O sea, que presenten proxectos moi xa elaborados, listos para licitar. Se isto se pecha, pois, maio, xuño, non? En xullo acabaría o plazo, en agosto que en outubro estén xa as obras, que se empecen as obras, non para que incida na economía, dunha maneira directa e demais. Sí, de feito ten razón o vicepresidente, non? Nos
temos moitos máis proxectos elaborados, pero nestes 47,2 millóns, o que lle corresponde a proxectos propios, accións propias da Deputación, 27,2, eleximos aqueles proxectos madurísimos que xa están redactados. E iso mesmo lle pedimos aos concellos, o decía moi ben o vicepresidente, cando nos presentamos o noso plan para fondos europeos, lle pedimos aos propios concellos que xa tiveran proxectos elaborados moi maduros e, de feito, moitos xa nos remitiron ideas para eses proxectos. Por lo tanto, todos deberían ter proxectos, porque nós só lle anunciamos a primeiros deste ano, ademais de que xa fai 6 anos, cando nos presentamos, vimos repetíndolo de forma continuada, non? E logo tamén queremos seguir a estela dos fondos. Saben vostedes que os fondos Next Generation, unha vez que se abran os decretos, as ordens, que se saquen ao público a presentación de proxectos, se vai a exixir que nuns plazos moi breves estén finalizados, porque esa será a única vía de que se cumplan os obxectivos que marque Europa e que poidan vir o resto dos fondos. Europa obriga a que vostede me presenta uns proxectos, me dice que políticas e que transformacións vai a facer con porcentaxes e para recibir os seguintes fondos hai que justificar que os que presentaron se cumplen. Por lo tanto, nós seguimos toda esa estela, por certo, tamén o digo, non, dende a humildade, pero non malentendida, dende orgullo, tamén que non hai ningunha administración que teña tanto avanzado, ningunha, nin que vai a facer unha inversión tan potente que vai a estar no concreto, no de xa, no que é necesario, non? Por lo tanto, eu creo que facemos un esforzo enorme, houve moitísimo traballo e que é moi valente o que facemos tamén, é certo? Somos valentes, porque vamos a poñer en marcha todos eses recursos, non? E imos a estar moi presionados para que se cumpran os prazos, para tal, pero sabemos que hai que facelo, non? Non sei se teñen algunha pregunta. No tema dos 3 millóns que se destina ao parque de maquinaria, eso vai incluído. Traslado, novo edificio e recuperación medioambiental da Xunqueira. Sí, son o que se dedican a maiores, porque no orzamento xa hai cartos. Non me acordo canto, 7.000 millóns, 750.000, pero xa hai cartos. O sea, o que vamos é adiantando. Entonces, vamos a ver se este ano, creo que está previsto, e se empeza por a construción do edificio no polígono de Barra. De feito, recordarán vostedes que anunciamos que estamos falando con Traxa e, de feito, ven a xurídica de Traxa para ver se cumprimos con os proxectos que pode facer directamente. Vostedes saben que Traxa é un medio propio da Deputación de Pontevedra, que temos unha acción para que? Para que neste caso intentar que sexa todo inmediato. Non ter que pasar por o procedimento de o proxecto xa o temos, de ter que licitar, de ter que ir á mesa de contratación, de facer a adxudicación. Entón, estamos incluso intentando que se xa Traxa. Para que? Para que de forma inmediata se faga. Non? Por tanto, sí, vai todo. Despois, con respecto aos 4,4 para un museo, digo que tamén é un orzamento estimado sobre as obras xa hai, creo que 2,9, o sea que estamos en, digo, cito de memoria, porque debían estar nos 7,5 con isto, pero de aí quitaron 750.000 para alumnos. O sea que debemos estar nos 6,7, 6,8, que sexa. A ver, non é un presuposto, todo o que estamos pretendendo levar no museo vai ir máis disto. Agardo que non moito, pero vai ir máis. Bueno, pero se xa temos, o ano que ven, temos que piller menos. Senón, canto máis vayamos avanzado, o sea, poderíamos licitar as obras. A pregunta é se podíamos licitar as obras. Non habría. Vai a pleno este mes. Sí. Vai a pleno todo, vai a aprobación do remanente, modificación de créditos e suplementos,
vai a pleno o endebedamento de 20 millóns de euros e van a pleno as bases do REACPON para os concellos, que é o que decía o vicepresidente, non? Fixemos un enorme esforzo para que vaya absolutamente todo e, polo tanto, ir como un cohete, non? Xa disparados a esta inversión. Ir vencendo plazos, ir adiantando plazos, porque isto se fai en plan secuencial. Primeiro aprobamos isto, despois aprobamos isto, despois aprobamos isto, estamos ao final do ano que ven. Claro, acelerar máis. Hai un esforzo brutal que eu tamén teño que os dous, non? O vicepresidente máis eu temos que agradecerlle, non? A todo o funcionariado, porque a verdade é que tiveron unha forte presión, porque tiveron que elaborar as bases de o REACPON concellos son moi complicadas, porque son todo con criterios obxectivos. Houbo que facer un enorme esforzo en secretaría, en intervención, en cada unha das áreas, en cooperación, en todas, non? Porque tiveron que presentar cada área os informes, é dicir, que aquí hai un traballo inmenso, está todo preparado para que todo salga xa, non? Non estamos presentando un proxecto teórico, estamos presentando un proxecto para comenzar xa a camiñar con cada unha desas partidas. Algúnha cuestión máis? Yeah.